12:51, seguimos en directo en la sintonía de Radio Voz. Y voy a saludar a una persona que se puso en contacto con nosotros. Y se lo agradezco además, y agradezco a todo el mundo que nos contacta, y vamos a intentar a ver si somos capaces de, cuando termine el mes de julio, todo el mundo que nos fue llamando, decir, no irnos en agosto con deberes pendientes, ¿no? Una de esas personas que le voy a pedir que se acerque bien al micrófono, nos acompaña aquí en el estudio, esta persona que nos escribió, pues hace nada, es Rafael Prieto. ¿Qué tal, Rafael? ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal? Buenos días. Encantado. Bueno. Bo día. Profesor de inglés, sí. Estábamos que quiso a casualidade da escaleta do guión do programa, sí, que coñeces a Modesto de profesor de chino, sí, e tires na Escola Oficial de Idiomas profesor de inglés. Sí, efectivamente. De feito, viña escoitando aquí no coche, tal. Ostras, pues este Modesto. O será coincidencia ou será... No, foi coincidencia, sí. Sí, pero bueno, Modesto, aparte que é un artista polifacético, non só profesor de chino, sino que fai teatro e moitas cousas, é verdad que é encantador. Ti levas moito tempo de profesor aí na escola? Pois sí, 17 anos por aí, sí, desde o 18 casi, sí, 18 casi. Sí. Bueno, tamén, aparte de Rafael Prieto, profesor de inglés na Escola Oficial de Idiomas e socio deportivo. Socio deportivo, sí, socio deportivo, bueno, xa hai moitos anos, desde, bueno, xa era de pequeno, pero tamén, evidentemente, pois eso, xa con continuidades de, pois eso, desde o 91, ¿no? Desde o ascenso, pois máis ou menos, aí estamos e apoiando e sufrindo, xa sabemos como é o deporte. Sí. Aquel ano do 91, que parece moi lonsano, pasaron 35 anos, alguén dirá moito tempo, non depende, pero eu me acordo que neste espacio Voz no que estamos, en este caso na terceira planta, que estaba nos estudos de radio, aquel equipo do ascenso veu aquí enteiro a este edificio onde entraste ti, pois viro aquel con Arsenio, veu aquí a un programa especial con motivo do ascenso, un ascenso que se levaba 20 anos, ¿no? demandando sufrindo e a punto e nunca caía aquel ascenso. E por eso foi tan especial, un pouco parecido ao que pasou agora nestes tempos máis modernos, máis audiovisuais, pero bueno, que tamén naquel tuvo moitísima forza. Pasa que hai menos imaxes, menos grabacións, menos vídeos, pero foi tamén moi especial. Menos documentación, sí. Bueno, socio, profesor da Escola Oficial de Idiomas, e acabas de publicar Canto ao Deportivo. Sí. Esa faceta onde marcamos. Bueno, a min, pues eso, gustame moita música, temos aí un grupo de rock, facemos versións de Elvis Presley, chamase Elvis Players, o grupo, e bueno, gústame, encántame a música, facemos estas cousas, pero esta é unha cousa que, bueno, non, evidentemente é relacionada, pero por outro lado non ten nada que ver. Hai unha idea que, bueno, unha melodía que se me ocorreu que tiña que ser un himno épico, non? E para min non hai nada máis épico que o deportivo. É a épica que eu coñezo e desde o primeiro momento tiña claro que tiña que ser un himno así potente. O que pasa que claro, desde a miña idea a podelo materializar no que publiquei, pois houve un camiño bastante longo, no? E con algunha xente que me axudou a poñelo en práctica, porque estas tolerías alguén che ten que querer, alguén te dicir, bueno, pois paga a pena facer isto e bueno, pode quedar ben, no? Eu penso que é unha maravilla. Mira, agora se anuncia que Soy López, que é un artista de talla, unos dos referentes, non? Pois está a compoñer, non? Un himno para o Deportivo, pero eu creo que pode haber un LP do Deportivo, que decir, pode haber unha canción que es esa, posiblemente a de Xoel, que por todo, ¿no? Por coñecemento, por suposto, por tal, pois fará unha maravilla, e será o gran himno neste 120 aniversario no futuro. Pero hai outros, o de Gandhi, por exemplo, nunca se esquecerá, sempre estará aí, non? Efectivamente, sempre estará aí, non? E hai o de Gandhi e outros, non? Sí. Outros himnos e cantos de alento en xeral, e hai un montón de cánticos que bueno, importante animar e que están moi ben, cada un na súa faceta, fantásticos, non? Fantásticos. O rock deportivo creo que non é o máis coñecido, máis probablemente o máis exitoso, pero tamén está o Mar de Fondo, de Jesús Suárez, que está moi ben. Eu ao longo da miña vida profesional moitas veces, non? Presentamos cancións, algunhas pois non tiveron moito recorrido, outras siguen estando aí. Eu teño un amigo que colecciona todos, ten ter un montón, non? Porque hai moitas, sobre todo en
en épocas de eclosión, ¿no? Pois que na época do Superdepor, na época dos ascensos e tal, pois a xente, pois aparece xente como Rafael que den ganas de compoñer, ¿no? Que te inspira, ¿no? Bueno, te parece se escoitamos sí, naturalmente. Hai que é o himno de corte épico sinfónico grabado co coro de cámara Ludus Tonalis, ¿no? Ludus Tonalis, sí. É un coro de cámara que, bueno, a través do director do coro, porque eu fago, bueno, tamén estou nun coro. Faz moitas cousas, Bueno, ahora vou ter máis tempo. E entón, bueno, o director do coro foi o que digamos, tamén me facilitou, porque naturalmente sí que sabe moito de música, e foi o que fixo a partitura. E a partir de aí, pois, bueno, pois tamén contactei con un profesor de música do Conservatorio das Pontes, que se chama Marcel Chirilov, e el foi o que fixo o arreglo sinfónico, e gracias a eso pois se puido facer, e bueno, espero que vos guste. Vamos a escoitalo, queremos escoitalo aquí con Rafael no estudo, que é o creador. O escoitamos, analizamos, e tamén nos di que se dentro do club que dixeron ante esta proposta, que penso que, repito, eu penso que todo himno ten que ser ben recibido, non todo esforzo por parte dos socios de facer cousas, sea musicais, ou sea do que sexa. Sí, que é ben recibido. Sí. Bueno, pois eso me alegra moito. Hemos escoitalo. Épico sinfónico, está claro, non? Sí, eso sí que non hai dúbida, non? Que épico sinfónico. Oye, Rafael, que che dixeron no clube? Bueno, a verdade é que, bueno, cando me puxen en contacto no clube aínda non era oficial que o que se iba a facer un himno, que evidentemente estaba na rúa, todo, bueno, había se comentábase que iba a haber unha enquisa que sobre a posibilidade dun himno e todo isto, non? E eu, bueno, xa estaba propoñendo, e, bueno, aínda sen acaba a temporada. E me dixeron, bueno, espera un pouquiño, porque hai moito, bueno, temos moito viaxe, esta cousa moi quente neste momento, estábamos, eu recordo, non, a 3 partidos estábamos aí que non estaba nada claro que fora o Deportivo o que ascendía, non? E despois aí perdeu o Almería, e xusto puxémonos aí moi ben e ascendimos, non? Pero nese momento ainda non estaba claro, e bueno, dixeron, bueno, esperamos a final de temporada, imos ver xa con máis tempo, e a ver se se pode levar a cabo, non? Pero bueno, finalmente despois xa acabou a temporada, aí a noticia, non, de que Xoel iba a facer o himno,
non nos vamos a enganar, e evidentemente un artista como Xoel López, pois é lóxico que se encargue desa tarefa, non? E entón, pois, bueno, evidentemente falei con eles, falei co Deportivo, e bueno, dixeronme eso, pois que, bueno, hai moitas iniciativas, pois tanto de, bueno, cancións e todo tipo de pois eso, de propostas neste 120 aniversario, e entón pois que probablemente podría ter pois algunha cabida, algún tipo de, pois bueno, evidentemente a miña ilusión sería presentalo no estadio, podelo cantar no estadio. Non sei se vai ser posible, pero polo menos digamos que algún tipo de, bueno, de recoñecemento por parte do clube. Eu penso que cuando menos un mínimo recoñecemento, non? Sí. Porque é un esforzo, é unha paixón, o traballo que deu todo facer este tipo de composicións, contar coa axuda e demais, e despois o tempo dirá, pero eu penso que ese recoñecemento ten que llegar de alguna forma, aunque sea para premiar ese esforzo, e despois o hino, que evidentemente é un épico sinfónico, non? Eu penso que está... Sí, bueno, eu creo que sí, que de feito, vamos, a acollida foi moi positiva, eu creo que sí, que se expresaron nese sentido, non? De que, oye, mira, pois naturalmente imos ver o que podemos facer, incluso pois eso, é mellor podemos nos reunir e podemos ver como encadramos este asunto, non? Eu creo que sí que, pois eso, non son o único, hai máis himnos, cánticos de alento, que bueno, que saíron recentemente, e probablemente todos eses himnos ou todos eses, bueno, calquera iniciativa que sexa, ainda que non sexa musical, pois probablemente pois terá un recoñecemento. Sí, unha lista de Spotify del Deportivo, ¿no? Sí, de feito, cando, bueno, evidentemente eu preparei unha presentación, ¿no? Para, no caso de entrevistarme co Deportivo, pois preparei unha presentación de, bueno, un pouco de, en primeiro lugar, de justificar un himno, no? Para min un himno, o máis importante dos himnos é que a xente os cante todos no estadio, claro, cante e que se emocione, que sea cantable un pouco como de principio ao fin. Hai outros himnos que, bueno, que sí, que son un pouco tal, rap despois, non sei que non sei canto, non vou mencionar ningún, pero a cuestión é que bueno, que ti empeces a cantar e ata o final, non? Para min o modelo do meu himno, digamos, é o himno galego. É un himno que claro, ti chegas ao estadio e este ano máis co Celta Deportivo e bueno, ves a xente cantando todo o mundo o himno galego é algo impresionante, non? Se pasa que no himno galego malo que ten é que non sabemos solamente pouca parte. Eso é verdade. Sí, increíble, que non sabemos Fogar de Breogán, non sabe todo o mundo, sabemos pouco. Pero é un himno longo, con unha letra tal, e sabemos a mellor a primeira, a segunda, pero despois a terceira xa é curiosísimo. É curiosísimo que nos costa, non? E é un himno, bueno, fenomenal por eso, porque dá gusto cantalo e tal, non? Ti ves a selección española e tal, e claro, pobres co himno español, claro, que non teñen nada que cantar, e isto é unha, bueno, e aparte que a letra é preciosa, non? E entón eso era un poquinho o meu modelo e a miña idea, facer un himno que a xente cante e que sea emocionante, que anime. Esa era a miña pretensión, non? Bueno, e además do club e da parte oficial, Cóntame un pouquiño a familia, os amigos, os teus compañeiros de grada e demais, como recibiron o hino? Pois a verdade é que os meus compañeiros de grada, de verdade que non claro, o típico non, porque isto do Deportivo, os socios, pois vas ao estadio, realmente moitas veces non nos ves fora do estadio. Hai amizades de campo, sabes? Sí, de feito coñecemos, e de feito hai algúns compañeiros de grada que estivemos pois na entrega das insignias de plata, por exemplo, nos 25 anos, no, de socio, e xente que, bueno, que evidentemente que levamos aí, levas toda unha vida, non, xuntos. Evidentemente aí vai comigo un amigo meu e evidentemente está super o tanto e ben, non? E iso que é moi crítico, non? Pero sí, aparte está comigo no grupo, e somos amigos desde a carreira e tal, non? E somos moi... E é sempre o máis crítico, non? Está moi ben a letra, pero tes que tal, hai que procurar que mellorar, que isto, senón o himno queda un pouco triste, hai que melloralo, hai que tal... Pero sí, no, e despois da xente que, non, por exemplo, no coro, eu estou, como se decía, estou nun coro, aficionado dunha asociación que, por certo, pois, Asociación Musicambre se chama, e bueno, gracias tamén a eles, pois podemos decir que puidemos sacalo, non?
bueno, o que che decía, non? Gracias a eles, pois eles tamén tiveron unha acollida moi boa, non? E o coro, non? Todos me dicían, oi, é fantástico, está moi ben, a ver se ten éxito, a ver se... Porque, non? E evidentemente esas cousas, esas críticas positivas son as que che animan a tirar para adiante, non? E a verdade é que moi ben. Bueno, pois pues escoitamos e escoitaremos, non? Porque, como digo, esta semana eclipsa todo un pouco a selección. Efectivamente. Pero despois... Pero hai tempo para todo. Dá tempo para todo. Aparte, o fútbol pasa enseguida. Acaba a temporada en menos que te des conta, estás xogando outra vez, chega ese 12 de agosto en Madrid co Teresa Herrera, os acontecementos precipítanse, ¿no? Bueno, veremos que recorrido ten, pero eu te felicito porque a verdade é que é un gran esforzo. Se pode seguir en YouTube, sí, en YouTube, está en YouTube, está en Spotify, está en todas las plataformas. Pues el canto deportivo de Rafael Prieto que se nos acompaña. Rafael, moitísimas grazas. Pues moitas grazas a vos por darme esta oportunidade e nada, encantado de estar aquí con vos e disfrutar desta experiencia que para min é unha primeira vez e estou encantadísimo. Aquí na radio, esto da radio. Sí, aquí na radio. Bueno, fixeches moi ben, como hino, fixeches fenomenal. Moitas grazas. Pues moitas grazas, Pablo, moitas grazas a todos. 1:08.